Moi bons días. Iniciamos o pleno do mes de marzo, modificando as datas por acordo de todos os grupos para o día de hoxe. Aproveito para felicitar o cumpleanos de nosa compañera Ana María Iglesias. Non vai dicir os anos, pero é o día de seu cumpleanos. Pasamos ao primer punto do orden do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Algún comentario á acta? Sí. Iago. Bo día a todas e a todos. Unha corrección na páxina 31, nunha intervención miña, o terceiro parágrafo, donde pon a outro corsé que sería por moito acordo, aparece no acta, evidentemente está mal transcrita, é mutuo acordo, non moito, e, despois tamén hai uns matices máis, pero, este entendo que sí que era 31, parágrafo 3. Parece con esa corrección que comenta Iago Pereira, procedemos á votación da acta. Votos a favor, unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que o convenio, se propón a aprobación do convenio entre a Secretaría de Estado e Seguridade e o Concello de Baiona para a incorporación do Corpo da Policía Local ao Sistema de Seguimento Integral dos Casos de Violencia de Xénero, Sistema Bioxen, e tamén de adherirse, habíamos comentado, ao protocolo no mesmo senso da FEN. De acordo? Logo quedaría o procedimento que eso iría á Xunta Local de Seguridade. Doña Ruth Álvarez, ten a palabra. Bos días a todos e a todas. Ben, esta adhesión a este convenio é un feito importante para Baiona. Somos os primeiros que imos a ter dentro do Valmiñor de dispoñer deste sistema. Este convenio vai a ter unha duración de 4 anos cunha prórroga de outros 4. Xa se tivo aquí en Baiona, pero se perdeu por falta de medios e agora van a estar 2 policías asignados para poder leválo a feito a bo porto. Entón, sin máis, propoñemos, é demasiado longo, casi imos ao feito do final, non? Porque xa se explicou durante a comisión informativa en que consistían ambas cousas. Entón, levamos ao pleno da corporación, previo dictame da comisión informativa, a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar en pleno o borrador do convenio entre a Secretaría de Estado e Seguridade e o Concello de Baiona para a incorporación do Corpo de Policía Local ao Sistema de Seguimento Integral dos Casos de Violencia de Xénero, Sistema Bioxen. Autorizar o señor alcalde a firma de cantos, o segundo, autorizar o señor alcalde a firma de cantos documentos sexan necesarios derivados da aprobación do convenio. Terceiro, comunicar á Dirección Xeral de Policía o acordo adoptado. Moitas gracias. Ten a palabra don Carlos Gómez. Bos días a todos e a todas. O Partido Socialista vai votar a favor neste punto. Moitas gracias, don Iago Pereira. Ben, nós tamén vamos a apoiálo sen dúbida. Simplemente unha cuestión, unha pregunta para o secretario, realmente. Está ben expresado de aprobar en pleno o borrador, o sea, é un borrador, non directamente o convenio. Vale, previamente Vale. Ok, grazas. Unha pregunta respecto a esa prórroga que hai de 4 anos, sería unha prórroga por 4 anos ou habría que ir renovando a cada ano deses 4 de prórroga? Dúbida, se non se pode contestar, pois xa me comentarán que non hai prórroga, pero foi unha dúbida que me viu agora, non? En base ao que comentou vostede.
Sí, quería agradecer eso a todos os partidos con representación no Concello. Esta unanimidade creo que é un tema importante, máis en Bayona, que desgraciadamente temos experiencias moi negativas. Ben, é certo que a policía local vai a estar sempre en, digamos, o grado mínimo básico de alerta, non os casos máis graves, pero, lóxicamente, sí habrá igual colaboración en todos estes sentidos. Eu creo que é unha necesidade e esperemos tamén que os concellos que temos ao redor tamén, porque ao final a seguridade non é a seguridade dun concello, é unha seguridade global e cantos máis participemos, pois moito mellor. Procedemos á votación. Votos a favor, como decíamos ao principio, de adhesión ao proxecto, ao convenio con a FEN, o protocolo da FEN, e o convenio con o Ministerio para a firma consecuente. Como decía antes, habrá un procedimento efectivo de execución que se levará á Xunta Local de Seguridade, que va a ser neste mismo mes. En 10 días o temos xa fixado. Por tanto, a favor, unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, o punto número 3. Que sobre unha alegación que hubo a bonificación que se fixo desde este pleno a obra que está executando Tour España en o parador de Bayona. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Ben, como xa temos dito, o feito de facer a bonificación do ICIO está na ordenanza, está contemplada esta posibilidade co cual se concedeu polos motivos que xa dixemos no outro pleno onde se fixo a aprobación. Neste caso, neste recurso, a persoa que fai o recurso non ten legitimación activa, co cal pois tampouco ten sentido tela en conta. Elevamos o pleno da corporación, previo ditame da Comisión Informativa, a seguinte proposta de acordo. Primeiro, inadmitir a trámite o recurso presentado por don Víctor Miguel Fernández, o DNI non o vou a dicir por protección de datos, de conformidade co previsto na letra B do artigo 14 con 2 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aprobou o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, ao carácter de legitimación o recurrinte de conformidade cos fundamentos xurídicos recollidos no fundamento segundo deste informe e que se sintetizan en que non se advirte no recurrente un interés directo propio, cualificado e específico na liquidación tributaria que aquí interesa. máis aló dun interés xenérico de legalidade urbanística, patrimonial e de desacordo xeral coa xestión do Goberno da Nación, a través de Tour España referida ao parador de turismo Conde de Gondomar, de xeito que o acto administrativo que impugna polo que o Pleno do Concello declarou de interés as obras de reforma indicadas en base aos informes técnicos que se recollen no expediente en aplicación da ordenanza fiscal do ICIO ou da súa presunta anulación non se derivaría beneficio ou perxuízo directo ou futuro certo para o interesado. Segundo, que se proceda á notificación da resolución do presente recurso de reposición ao interesado coa indicación de que pon fin á vía administrativa e indicándolle que contra o presente acto administrativo só poderá interpoñer recurso contencioso administrativo no prazo de 2 meses a contar dende o seguinte a súa notificación. Ante o xulgado contencioso administrativo de Vigo, con arranxo ao sinalado nos artigos 8.1, 25.1 e 46.1 da Lei 29/98 de 13 de xullo, reguladora da xurisdicción contencioso administrativa. Moitas gracias. Don Carlos Gómez. Moitas gracias. O Partido Socialista vai abster neste punto. Don Iago Pereira. Ben, o Benegao vai votar en contra pola entendendo que é un recurso administrativo e a interpretación de Secretaría e a inadmisión deste trámite, pero non deixa de ser a temática dunha bonificación ao parador a que nos opuxemos pola cuestión de que gravaba a veciñanza de Bayona con máis de 100.000 euros de deixar de ingresar.
Entonces, dada esa razón, mantemos a liña do voto en contra a este tema. Bueno, recórdolle que vamos a votar a inadmisión, si estamos de acordo coa inadmisión, non é co fondo. Co fondo xa se votou anteriormente. Procedemos á votación. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Pasamos ao punto número 4 de orden do día. Fan referencia a recursos postos contra a RPT por funcionarios municipais. Vamos ir un a un porque son diferentes, cada un ten os seus matices. O punto número 4, 929 do 25. Ten a palabra doña Cruz Álvarez. Neste caso, trátase do recurso interposto por don Juan Lorenzo Ramírez en contra do acordo adoptado polo Pleno da Corporación na súa sesión extraordinaria de data 18 de 12 de 2024, no que, despois dos informes que obran no expediente, se fai unha estimación parcial. Vistos os informes, propoñemos ao Pleno da Corporación, previo ditame favorable da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, estimar parcialmente a alegación efectuada no tocante á valoración do complemento de destino, recoñecendo unha valoración de grado 6 no factor de responsabilidade ou existir un erro na aplicación das normas técnicas de valoración de postos de traballo de RPT no que respecta a este factor, desestimando a alegación no que respecta a valoración cun grado 6 o factor complexidade. Segundo, desestimar a alegación efectuada no que respecta a valoración de complemento específico, non recoñecendo a valoración con 180 puntos do factor dificultade técnica, complexidade e responsabilidade, nin recoñecendo a valoración con 10 puntos dos factores perigosidade e penosidade. Terceiro, desestimar a alegación presentada no que respecta á vulneración do principio de igualdade no ámbito da función pública. Cuarto, se debe proceder a resolver o presente recurso incorporando o presente informe á proposta de acordo. Informe que servirá de motivación de conformidade co previsto no artigo 88.6 da Lei 39/2015 do 1 de outubro do procedemento administrativo común das administracións públicas. Muchas gracias. Ten a palabra don Carlos Gómez. Moitas gracias. O Partido Socialista nestes 4 puntos vai a manter a mesma postura que tamén mantivo na aprobación do propio texto de reacción do texto da RPT e vaise a abster. Don Iago Pereira. Abstención neste punto. Procedemos á votación. Votos a favor. Abstencións. Pasamos ao seguinte punto de orden do día, o punto número expediente 930/2025. Ten a palabra doña Cruz Álvarez. Trátase neste caso do recurso interposto por dona Lucía Fragata Martínez, tamén contra o acordo adoptado polo Pleno da Corporación na súa sesión extraordinaria de data 18 de 12 de 2024. Tamén lidos os informes que se refiren a este expediente, propoñemos o Pleno da Corporación, previo dictame favorable da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, inadmitir a trámite o recurso de reposición interposto por dona Lucía Fragata Pérez contra o acordo do Pleno da Corporación de data 18 de 12 de 2024 polos fundamentos xurídicos do presente informe. Segundo, se debe proceder a resolver o presente recurso incorporando o presente informe á proposta de acordo, informe que servirá de motivación de conformidade co previsto no artigo 88.6 da Lei 39/2015 do 1 de outubro do procedemento administrativo común das administracións públicas. Muchas gracias, don Carlos Gómez. Don Iago Pereira, votamos. Votos. ¿Querías? Sí, perdón. Abstención, vamos, para que conste. Perfecto. Votamos a favor. Abstencións.
Pasamos ao seguinte punto do orden do día, o punto número 6, expediente 931, tamén de recursos sobre a RPT. Doña Ruth Álvarez, ten a palabra. Falamos agora do recurso interposto por dona María Elena Otero Rodríguez polo mesmo tema. O que pasa é que neste xa o falamos na comisión informativa, realmente non faría falta facer un recurso porque trátase dunhas erratas, posto que as alegacións que esta persoa fixo a RPT foron tidas en conta, foron admitidas, pero non se transcribiron o texto definitivo da RPT, co cual foi publicado no BOPO sin esas correccións. Neste caso, por suposto, pois vaise admitir, porque xa estaba de feito admitido. Propoñemos ao Pleno da Corporación, previo dictame favorable da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, estimar o solicitado pola recurrente debendo proceder o Concello de Baiona a rectificar os erros detectados no documento definitivo da relación de postos de traballo do Concello de Baiona de conformidade co previsto no artigo 109.2 da Lei 39/2015 do 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas. Segundo, notificar este acordo aos interesados no procedimento co réxime de recursos aplicable. Hola, vale, gracias. Carlos, nada, Iago. Sí, ben, nós en este punto sí que vamos a votar a favor porque é o único punto no que, digamos, hai un completo acordo entre a estimación por parte da Secretaría e o que solicita en este caso Elena, entón este sí que vamos a votarlo a favor. Gracias. Perfecto, pois votamos. Votos a favor? Vale, este unanimidade. Unanimidade. Vale. Pasamos ao seguinte punto, expediente, o punto número 7, 932 do 25. Como digo, este é o último de alegacións de recursos a RPT. Doña Ruth Álvarez. Trátase do recurso interposto por don Óscar Viñas Meléndez. Xa falamos tamén, como vimos na comisión informativa, temos todos o expediente das alegacións. Entón, a vista dos informes, propoñemos ao Pleno da Corporación, previo ditame favorable da comisión informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, desestimar o recurso de reposición interposto por don Óscar Viñas Meléndez contra o acordo do Pleno da Corporación de data 18/12/2024 polos fundamentos xurídicos que se achegan na presente proposta. Segundo, notificar este acordo aos interesados no procedimento co réximen de recursos aplicable. Muchas gracias, Carlos. Iago. Abstención. Procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Perfecto. Pasamos ao punto número 8, modificación de créditos, o expediente 710 do 25. Doña Ruth Álvarez, ten a palabra. Esta alcaldía, debido a que as facturas incluídas nesta relación refírense en moitos casos a gastos de natureza periódica que son necesarios para a prestación de servicios do Concello e a vista da antigüedade das mesmas, co gallo de poder pagar aos proveedores os servizos e subministracións prestados, elevamos ao Pleno do Concello, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo: resolver o reparo suspensivo recollido no informe de intervención número 2025 -006, emitido con data 28/2/2025, emitido con conformidade do artigo 216A e C do texto refundido da Lei de Facendas Locais, por omisión no expediente do requisito de trámites esencial. Segundo, aprobar, comprometer o gasto, recoñecer extrajudicialmente as obrigacións que se derivan das facturas incluídas na relación número 2
RE/2025 por importe de 242.772 euros con 16 céntimos, con cargos a aplicacións orzamentarias do orzamento prorrogado para 2025, sinaladas na providencia da Alcaldía e a favor dos terceiros e polos conceptos e importes que detalla na relación número 6 que figura en anexo a esta resolución. Terceiro, dar traslado á tesourería aos efectos de proceder ao pagamento das facturas citadas a favor dos terceiros sinalados por importe líquido de 242.037,16 céntimos. Neste caso, tratanse maiormente o importe, digamos, máis grosso son facturas de enerxía. Decir que estamos facendo os pagos dentro do que marca a lei, dentro da legalidade, que seguimos traballando en facer contratos, facer licitacións como o contrato precisamente de enerxía ou de Legionela e outros que se están a facer agora mesmo. Quería decir, antes de pasar a palabra, de agradecer á Secretaría tamén o traballo que fixo precisamente nos 4 puntos anteriores, porque é un análisis dos recursos complexos, moi variados, non? E a verdade que creo que son informes moi completos. Agradecerlo. Ten a palabra don Carlos Gómez. Como sempre, nos recoñecementos extrajudiciais o Partido Socialista vai xa estar. Don Iago Pereira. Sí, abstención tamén. Ruth, algo máis ou nada? Procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto orden do día, punto número 9, que é o expediente 844-2025, moción do Partido Popular por déficit de médicos en atención primaria. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Vou empezar facendo unha exposición de motivos. A situación da atención primaria está a ser difícil en toda España por un problema de déficit de especialistas en medicina familiar e comunitaria de alcance estatal, o que fai prácticamente imposible cubrir as prazas nos casos de xubilacións, baixas ou ausencias. Dende hai anos sabíamos que esta difícil situación ia chegar, por iso xa en abril do 2018, as comunidades autónomas xunto co goberno daquela presidido por Mariano Rajoy aprobaron por unanimidade nun Consello Interterritorial unha serie de medidas prioritarias para corrixir as carencias que se estaban orixinando. Sen embargo, aquelas medidas pactadas en abril quedaron sen efecto coa chegada ao goberno de España do PSOE en xuño de 2018, que postergou e non deu cumprimento ao pactado no Consello Interterritorial, empeorando así cada ano a situación da atención primaria. Foron 4 anos de inacción e varios ministros, ata que en 2022 o Ministerio de Sanidade presentou ao Consello Interterritorial un informe coordinado pola catedrática Beatriz González López Valcárcel, titulado Informe Oferta Necesidade de Especialistas Médicos 2021-2035. No cal se marcaba o 2027 como punto de inflexión onde se producirían situacións críticas no Sistema Nacional de Saúde. O dito informe sinala a especialidade de Medicina Familiar e Comunitaria como a especialidade con peores pronósticos de déficit, identificando como as causas máis determinantes neste problema a fuxida dos residentes desta especialidade a urxencias e o escaso incremento das prazas MIR debido á rigidez do procedimento de acreditación de prazas formativas por parte do Goberno central. Ademais do aquí sinalado, tamén se recomenda adoptar incentivos para prazas de difícil cobertura que poderían quedar vacantes incluso nun escenario con máis especialidades polo seu pouco atractivo profesional. Dende este tempo, desde o Goberno central, que é quen ten a responsabilidade, pouco se fixo para resolver a situación, máis ben deixouse correr o reloxo. Prácticamente todas as medidas que se levaron a cabo nestes anos foron no ámbito competencial das comunidades autónomas, que foron quen de asumir as súas responsabilidades en materia sanitaria sen o apoio do Goberno estatal. Ata tal punto chegou a situación que comunidades de distinto signo político suscribiron un manifesto impulsado por Galicia, polo PP, e País Vasco, PNV,
onde reclaman ao Goberno de España unha serie de medidas urxentes para solucionar a situación na que se atopa a atención primaria. A este manifesto uníronse nun primeiro momento máis comunidades autónomas como Cataluña, ERC, Castela e León, Andalucía ou Madrid, entre outras. Actualmente son 13 de 17 as que faltan, casualmente, son as gobernadas polo PSOE. Está claro que esta demanda conxunta é unha realidade que nos afecta a todos, independentemente do signo político. No debate do Estado da Nación, celebrado en xullo de 2022, o contido deste manifesto foi trasladado ao Congreso dos Deputados como resolución, logrando o apoio dunha decena de partidos políticos, tamén de diferente signo, e sendo aprobado. 2 anos despois dese debate, o pasado ano 2024, volveuse a realizar un informe sobre a necesidade de médicos en España por encargo do propio Ministerio de Sanidade, onde se volvían a actualizar os datos e se alertaba da situación crítica do Sistema Nacional de Saúde. Xa van 7 anos, 6 ministros de Sanidade e ningunha vontade política por parte do Goberno Central do Partido Socialista en por solución a unha problemática que afecta a todo o país e a saúde da xente. Esta situación é aínda máis preocupante nunha comunidade como a galega, cunha forte dispersión e cunha poboación cada vez máis envellecida e que precisa de máis cuidados e asistencia sanitaria. O Goberno da Xunta actuou e, facendo uso das súas competencias, elaborou unha lei que a habilitou para convocar prazas consideradas de difícil cobertura mediante concurso de méritos. Unha medida pioneira en España que fai máis atractiva determinadas prazas e que permitiu convocar máis de 350 prazas por esta modalidade, especialmente no noso rural. O Goberno da Xunta de Galicia a inacción do Goberno Central por poñer solucións en riba da mesa que faciliten que haxa facultativos que as comunidades poidan contratar, fai que moitos concellos galegos teñan serias dificultades para cubrir as prazas que quedan vacantes ou as baixas do persoal sanitario. Xa que logo é urxente que o Goberno de España teña en conta as demandas que hai tempo que lle veñen trasladando ás distintas comunidades para paliar o déficit de persoal e adopte, sen dilación, cantas medidas sexan precisas para poñer remedio a unha situación que se está agravando ano a ano. Polo exposto, solicitamos instar ao Goberno de España a axilizar o proceso de homologación de títulos dos profesionais sanitarios mentres non se transfira esta competencia a Galicia. Segundo, incorporar de maneira inmediata as novas prazas acreditadas á oferta formativa de especialidades. No punto 3, modificar o Estatuto Marco para levar ata os 72 anos da idade máxima para o exercicio da profesión médica. No cuarto, acelerar a implantación da especialidade de médico de urxencias. E, como quinto, impulsar, na liña do que veñen facendo comunidades como Galicia, medidas que permitan incentivar as prazas consideradas como de difícil cobertura para así lograr a súa cobertura. Muchas gracias. Ten a palabra don Carlos Gómez. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, é verdade que hai un déficit de médicos na atención primaria, que é un problema xeralizado en todo o territorio nacional, pero tamén é certo que non todas as comunidades autónomas sufren a mesma problemática, intensidade ou como queramos chamar. Galicia, debido, entre outras cousas, a súa dispersión xeográfica, envellecemento poboacional, tamén se enfrenta a problemas diversos. De todas as maneiras, aquí nesta moción, nesta exposición de motivos, o que non se fala é da planificación autonómica, que realmente quen ten as competencias tamén xoga, donde tamén xoga un papel fundamental. Creo que o que hai que falar é de falta de planificación da Xunta de Galicia, cas xubilacións previsibles, a pouca oferta de incentivos para atraer médicos ás zonas rurais, que agravou aínda así máis o problema en Galicia. Eu creo que, por outro lado,
Iso de que o goberno de España non fixo nada, podemos demostrar que é falso. O informe citado na moción foi solicitado polo Ministerio de Sanidade, que de entrada mosa que sí se estaba abordando o problema. Ademais, dende o ano 2020, como así amosan os datos, as medidas que tomadas polo goberno de España melloran os mesmos. Con iso non queremos decir que sexan suficientes. A solución, tamén, como dicía antes, depende das comunidades autónomas, que son as que xestionan os recursos e, ademais, executan os fondos destinados á sanidade. Din que o problema é de axilidade do sistema de acreditación de plazas MIR por parte do goberno e creemos, pero tamén, moitas plazas MIR de medicina familiar quedan desertas porque precisamente os estudiantes non as elixen porque non hai ningún tipo de incentivo para elas mesmas. Isto é o resultado da baixa remuneración, podemos falar tamén de sobrecarga laboral e tamén de, como decía antes, de falta de incentivos. Polo que non basta con aumentar solamente as prazas MIR, se os médicos non queren ocupalas, e que realmente o problema tamén está noutro tipo, neste caso, de decisións. Tamén, como decía antes, a carga asistencial, e o atractivo da especialidade de medicina familiar. Din que as comunidades autónomas fixeron todo o posible, mentres que o goberno de España non fixo nada, ademais da exposición que creemos que é engañosa, porque non falan das deficiencias que tiveron as comunidades autónomas como Galicia na planificación e xestión do personal sanitario. Podemos poñer exemplos como ademais de non reducir a sobrecarga de traballo nos centros de saúde, tamén nos ofrece incentivos atractivos para os médicos no rural e, ademais, que creo que é importante facer referencia aos recortes na sanidade pública con maior peso para a sanidade privada e un longo etcétera, etcétera, etcétera. Esquécense da responsabilidade dos gobernos autonómicos, no caso de Galicia, a Xunta podería implementar medidas como os contratos estables, cousa que todos somos conscientes que se fan contratos por horas, por días e demais, incentivos económicos e mellores condicións laborais, en definitiva. Para nós, as solucións reais para a sanidade en Galicia parten, en primeiro lugar, dunha planificación a medio e longo plazo, previsión de xubilacións, cobertura de plazas con tempo suficiente, creación de sistema de incentivos efectivos para atraer médicos ao rural. En segundo lugar, melloras nas condicións laborais, por exemplo, a reducción dos cupos de pacientes para médicos de familia, incremento salarial para facer a especialidade máis atractiva, por outro lado, tamén a estabilidade nos contratos de médicos xóvenes. En terceiro, falamos da facilitación da homologación de títulos estranxeiros. Somos conscientes de cal é a problemática neste sentido, pero o que temos que ter en conta tamén, neste caso, é que non podemos permitirnos baixar a calidade do servicio que temos nestes momentos na nosa comunidade autónoma e no resto do territorio nacional. Por lo tanto, esas homologacións teñense que adaptar ao noso país. E tamén creo que é importante ter programas de adaptación rápida. En cuarto lugar, estamos convencidos que o modelo en Galicia falla. Hai que facer unha revisión do modelo de atención primaria, que a incorporación de máis enfermeiros e enfermeiras e outros profesionais nos centros de saúde para poder así reducir a carga de traballo dos médicos. E, en quinto lugar, por suposto que necesítase máis inversión pública e mellor xestión dos recursos, como aumento do presuposto na atención primaria en Galicia e o control do peso crecente da sanidade privada na nosa comunidade autónoma. Rematei a miña primeira intervención. Moitas gracias, don Iago Pereira. Grazas, señor presidente. Ben, a ver, o primeiro que creo que hai que deixar moi claro é que
o Goberno do Partido Popular leva 15 anos máis de 15 anos na Xunta de Galiza e ten prácticamente a inmensa maioría ou casi todas as competencias para poder evitar esas situacións que, bueno, de xeito, digamos, interesado se plasman aquí na exposición de motivos que relatou a portavoz do Partido Popular. Entendemos que esta moción non está pensada realmente para aportar solucións, senón que o que se pretende é responsabilizar a outros do desastre sanitario no que está inmersa Galiza, que sí que coincidimos, evidentemente, e sobre todo en atención primaria. O PP no goberno galego sabe, dende fai moitísimos anos, que estes puntos nos que estamos, estes puntos críticos aos que chegamos a día de hoxe, iban a chegar. De feito, manexaba, como todos e todas sabemos, informes, tanto Sergas como o Partido Popular, que iba a haber problemáticas para cubrir todas as prazas existentes e as vacantes sucesivas por xubilación. Non houve nin planificación, nin a curto, nin a medio, nin a longo plazo. Foron múltiples as ocasións nas que iniciativas presentadas no Parlamento Galego polo BNG foron rexeitadas polo Goberno do Partido Popular da Xunta. Isto non é unha novidade, sempre, cando digo isto, me refiero a falta de profesionais, e o PP realmente o único que fixo foi, insisto, sabendo que este punto podía chegar, acelerar para esnaquizar a sanidade pública e favorecer ao negocio da sanidade privada, como está máis que demostrado. Así, sucesivamente, o Goberno da Xunta foi reducindo o orzamento, reducindo o número de prazas MIR, e do mesmo xeito o Goberno de Rajoy, que aquí na exposición de motivos non o fala, mantivo a taxa de reposición que só permitía repoñer un profesional por cada 10 que se xubilara, un déficit absoluto na convocatoria de plazas. Ben é certo que isto seguramente sexa unha das cousas a exixir ao goberno do Estado, e sí que aí podemos coincidir en que non o está facendo. No que respecta a atención primaria, seguen quedando prazas MIR sen cubrir, dos que rematan seguen sendo moitos os que non aceptan quedar en atención primaria, e unha das razóns, ou quizáis a razón máis importante en este aspecto, é que os Sergas segue practicando a temporalidade e a precariedade laboral. A modo de exemplo, hai alrededor dun 50% dos profesionais de enfermería de facultativos que son temporais. Isto, insisto, ao final é, como decía ao principio, competencia completamente da Xunta, tamén é un debe. As políticas sanitarias do PP nestes últimos 15 anos, como dixen, deixan unha atención primaria desprestixiada, minusvalorada, con listas de espera eternas e con atención pediátrica reducida a mínimos. Para poñer un exemplo, que tampouco se recolle en ningún momento no documento, hai uns 200 concellos galegos que non teñen servizo de pediatría. O recorte acumulativo en atención primaria deste goberno do Partido Popular na Xunta nos últimos 15 anos é de menos 1.961 millóns. Se aplicamos o IPC, teríamos que sumarlle uns 275 millóns máis. A isto, temos que engadir tamén que máis de 380.000 persoas en lista de espera para atención hospitalaria, consultas, probas diagnósticas ou intervencións cirúrxicas, e a saturación permanente, como todas e todos debemos saber, dos servicios de urxencia. O informe ao que se refire tamén aquí na exposición de motivos do Partido Popular tamén obvia, por exemplo, os datos que ten Galiza, que Galiza está a cola en atención primaria con un 11,79% fronte ao 14,17% da media do Estado, casi 2 puntos de diferencia. E isto, insisto, é por todas estas razóns. En definitiva, hai unha
unha falta de planificación absoluta diante da cal se entendemos que o Partido Popular o que quere é crear un relato que distraia a problemática real. No tocante ao que é a responsabilidade do goberno español, como decía, creemos que é unha das cousas máis importantes, máis alá de que poidamos estar con matices de acordo con certos puntos que se solicitan nesta moción, é o tema da taxa de reposición, das que aquí non se fala, e sobre todo no primeiro punto que pide o Partido Popular, como xa veño dito en outras temáticas, benvidos ao barco de exixir sempre máis competencias para Galiza, porque dende o BNG entendemos e temos claro que cantas máis competencias teñamos vai ser mellor para galegos e galegas, para baioneses e para baionesas. Por eso tamén, por todo isto, entendemos que todas estas propostas en materia sanitaria que poida traer o PP poden ser ben recibidas co sentido de intentar mellorar a vida das persoas, pero entendemos que o Partido Popular ten un debe moi grande, habendo gobernado ou estando gobernando xa 15 anos e tendo a maior parte das competencias, e de realmente elevarnos a este punto no que estamos actualmente. Por eso nos entendemos que unha das medidas primeiras que se debía adoptar é un aumento do orzamento, que como mínimo para estar na media do Estado, como antes dixen, sería de 200 millóns de euros. Garantir a capacidade de calidade docente para atender a formación dos profesionais MIR, elaborar con urxencia un plano de ordenación de recursos humanos para identificar as necesidades do persoal e de cada colectivo, rematar coa política de precariedade e explotación na contratación, como decía antes, con eses contratos prácticamente temporais, a incorporación á carteira de servicios de atención primaria de categorías imprescindibles para prestar unha atención integral e descolapsar as listas de espera, personal de psicología, terapeuta, ocupacións, logopedas, etc. Por en marcha a carteira propia de servicios e recoñecer o mapa de competencias de cada categoría profesional e de outras categorías que habería que incorporar para ter unha mellor calidade asistencial e descongestionar as axendas. Entendemos que esta moción que o PP reclama como bálsamo non vai curar os males da atención primaria que eleva entendemos o selo do Partido Popular, e por todo isto nos vamos a opoñer a esta moción. Grazas. Non sei, estaba en dúbida se iba a propor unha emenda para a moción, porque non falou sobre os puntos da moción e añadiu outros, igual hai que propor unha emenda. Doña Ruth Álvarez. Ben, efectivamente coñecíase que o déficit ia chegar, como decíamos, por iso no 2018, co goberno de Mariano Rajoy, se tomaron cartas no asunto no Consello Interterritorial, se aprobaron por unanimidade unha serie de medidas prioritarias para corrixir as carencias que se estaban orixinando. Pero todo quedou en papel mollado cando chegou o PSOE ao goberno, nada se fixo por darlle solución a este grave problema que afecta a todo o país. Tanto é así que de 2018 a 2025, como dixemos, 6 ministros de Sanidade pasaron pola carteira de Sanidade e ningún foi quen de sentarse coas comunidades autónomas para atallar esta situación que afecta a todos. A resposta do Ministerio de Sanidade continúa sendo de pasividade, non aceptando ningunha das propostas recollidas no documento. O Partido Popular continuou insistindo para que o Goberno Central exercese as súas competencias e tomase cartas no asunto. Por iso, no debate do Estado da Nación de 2022, o PP presentou unha proposta de resolución na que se plasmaron estas medidas, a cal foi aprobada con apoio dunha decena de partidos, incluídos PNV, Junts per Catalunya, mentres que Esquerda Republicana, abstívose, BNG e PSOE votaron en contra. Está claro que canto peor vai a situación sanitaria en Galicia, maior beneficio político sacan. No Parlamento de Galicia, o PP presentou unha iniciativa na que se recollía o apoio a este manifesto, así como instaba o Goberno de España a cumplir co mandato
Parlamentario que lle encomendou na aprobación da proposta de resolución do debate de Estado da Nación, o BNG e o PSDG volveron a votar en contra dos intereses dos galegos. Que fixo Galicia? Pois miren, Galicia, prazas por concursos de méritos, incremento das prazas de formación sanitaria especializada MIR, máis recursos para a sanidade pública galega e mellora das condicións laborais, ademais de convocatorias de OPE. E agora vou desenrolar cada un dos puntos. Hai que recordar que Galicia é unha comunidade cunha dispersión poboacional moi elevada, como dixen antes, unha poboación cada vez máis envellecida e que precisa máis cuidados e asistencia sanitaria. Porén, o Goberno da Xunta de Galicia actuou e ante a inacción do Goberno Central fixo uso das súas competencias levando a cabo medidas que permitisen paliar esa escaseza de profesionais. A Xunta fixo o que non fixo ningunha comunidade autónoma, habilitar a posibilidade de convocar plazas consideradas de difícil cobertura, por quedarnos reiterados procesos vacantes, ofertándoas en propiedade mediante concurso sen oposición. En propiedade creo que vai no rango contrario de decir que non hai estabilidade no traballo. Eu entendo que unha praza en propiedade dá bastante estabilidade. Trátase de unha medida pioneira en todo o Estado, unha medida que ofrece unha praza en propiedade con concurso de méritos, sen necesidade de pasar por unha oposición, tamén para aqueles profesionais que remataron a súa formación. Isto foi posible gracias á aprobación da Lei 2/2022 do 6 de outubro de medidas extraordinarias dirixidas a impulsar a provisión de postos de difícil cobertura de determinado persoal estatutario con título de especialista en Ciencias da Saúde do Servicio Galego de Saúde. Unha norma que saiu adiante gracias ao apoio do PP, porque tanto PSOE como BNG volveron a votar en contra de dar solución aos problemas dos galegos e enmendaron a lei para suprimir este punto. Grazas a esa lei, a Xunta fixo en 2022 unha oferta de 106 prazas para dotar de persoal as prazas vacantes de máis difícil cobertura, as cales asignaron nun tempo récord de 5 meses. A esta oferta de prazas engadíronse outras posteriores, tanto de médico especialista en medicina familiar e comunitaria como en especialidades para cubrir vacantes en hospitais comarcais, deixando claro o compromiso da Xunta de Galicia coa Galicia máis rural. A día de hoxe, grazas a esta medida impulsada pola Xunta co apoio do PP, cubríronse máis de 350 prazas. Respecto ao incremento das prazas de formación sanitaria especializada MIR, Galicia leva ofertando dende a convocatoria de 2022 207 prazas formativas de especialista en medicina familiar e comunitaria. Isto representa un incremento do máis do 135% na capacidade formativa galega desta especialidade en comparación co que facía o bipartito, 88 prazas. Un esforzo moi destacado fronte a un incremento total de prazas formativas desta especialidade. Compre tamén destacar, no ano 2009, o goberno bipartito formaba cada ano a 88 médicos de familia, cubrindo só o 70% das prazas formativas que Galicia tiña autorizadas polo Ministerio. O goberno do PP, dende 2009, non fixo máis que incrementalas ata cadar o 100% das autorizadas. E cando se chegou ao tope, aínda se conseguiu que se autorizasen máis prazas. Coas 207 prazas, formamos máis do dobre de especialistas en medicina de familia dos que formaba o bipartito. Para conseguilo, tamén se introduciron melloras para o persoal que colabora nesa formación, aprobando un decreto que regula por primeira vez o estatuto do titor e lles outorga incentivos como garantía de reserva de tempo específico na súa axenda, prioridade nas actividades formativas, reserva de prazas específicas, máis puntuación nos baremos de méritos e máis velocidade na consecución dos graos de carreira profesional. No punto dos recursos para a sanidade pública galega, o orzamento dos Sergas aumentou nun 45,8% en relación co que aprobou o bipartito para o ano 2009. Mentras aquel tiña 3.655 millóns, o de 2025 temos 5.331,75 millóns de euros. Iso supón 1.676 millóns máis. E non se trata só de investimento en construción de hospitais, que tamén, senón que hai
que unha moi boa parte dese é investimento en persoal. En relación ao 2009, os orzamentos en gastos de persoal aumentaron nun 43%, máis de 668,31 millóns de euros. Ano 2009, falamos de 1.556 millóns de euros para todo o persoal do Sergas. Ano 2025, 2.224 millóns de euros para todo o persoal do Sergas. Así mesmo, nunca antes houbo tantos profesionais contratados, máis de 45.000. Iso supón un 24% máis que en 2008, cando había 36.256. Máis de 8.700 profesionais máis ao día traballando na sanidade pública respecto a cando gobernaba a esquerda. E repito, 8.700 profesionais máis. A media diaria de profesionais en 2008 era 36.256, en 2022, 43.295, en 2024, 45.002. No que respecta a persoal, nos orzamentos da Xunta para o 2025 hai casi 200 millóns de euros máis para o capítulo de persoal de atención primaria que os que tiña o orzamento do bipartito para o ano 2009. Falamos de melloras das condicións laborais. Nos últimos anos, a Xunta de Galicia foi quen de mellorar as condicións laborais dos médicos de atención primaria. Incremento do prezo das intersubstitucións, igualáronse as retribucións das prolongacións de xornadas en primeira coas de hospitalaria, habilitación dun sistema de reparto dos pacientes no caso de vacante dun médico habitual, actualización do prezo das gardas, incluindo aos MIR, aprobación dun manual de cobertura de ausencias en centros de saúde, implantación dun complemento de turnicidade en atención primaria para quendas de tarde e deslizantes, establecemento dos días 24 e 31 de decembro como días de especial significación a efectos retributivos para o persoal de primaria, habilitación dun sistema de reparto dos pacientes no caso de vacante dun médico habitual, máximo de 300 cartillas, cunha prestación adicional de xornada de 4 horas e media a semana e unha retribución anual de 12.000 euros ano ou parte proporcional. Reducción progresiva de 112 horas anuais na xornada laboral e a posibilidade de facer prolongacións de xornada cos pacientes propios cando exista un exceso sistemático na xenda diaria do profesional. Todas estas medidas tomáronse co acordo dos representantes sindicais e dos profesionais sanitarios. Acordo, repito outra vez, acordo dos representantes sindicais e dos profesionais sanitarios, sacando a meirande parte destas medidas de xeito unánime, que creo que tamén é moi importante. Falamos agora de convocatorias de OPE. Nos últimos 5 anos, a Consellería de Sanidade realizou 9 convocatorias de oferta pública de emprego, como mínimo unha anual, cumprindo o compromiso marcado cos profesionais do Servicio Galego de Saúde. Esas 9 convocatorias permitiron ofertar case 9.000 prazas, concretamente 8.931, nas que inclúen tanto novas prazas como de consolidación. Quero tamén, antes de facer o peche, pois facer aquí lectura dun punto que lin da Sociedade Española de Medicina de Familia e Comunitaria sobre o punto de inflexión para a atención primaria. E, de feito, falan de que a atención primaria en España é a resposta a numerosos retos sociais crecentes definidos polo envellecemento da poboación e o aumento de enfermedades crónicas e situacións clínicas de multimorbilidade. Perdoade se algunha palabra non está ben traducida porque o texto está en castelán e eu vou traducindo de cabeza. Fala da que a xeneración baby boom comenzou a entrar na franxa dos 60 anos, un período de vida onde a incidencia da patoloxía crónica se dispara e, ao mesmo tempo, a poboación maior de 90 anos crece a un ritmo acelerado, o que exixe un modelo de atención máis complexo e adaptado ás novas realidades. Pola súa parte, aumentan as demandas tamén de atención en materia de saúde mental. Esas tendencias sociais e demográficas representan unha carga crecente para o sistema sanitario que debe adaptarse. O sistema sanitario debe adaptarse para seguir garantizando unha atención equitativa e de calidade para toda a ciudadanía.
Esta é a realidade. Ante esta realidade, eles o que din é que non se pode seguir ca pasividade e que o 2025 ten que ser un ano que sexa un punto de inflexión e que se empece a traballar e facelo de maneira colaborativa dende as administracións de distinto cor en prol dos beneficios da cidadanía. Dende a Senfic subrayan, como digo, que o 2025 debe ser un punto de inflexión. Require un compromiso político decidido, recursos adecuados e unha visión estratégica que dé resposta ás necesidades actuais e futuras da cidadanía. Non pode ser simplemente un ano máis na folla de ruta do sistema sanitario español. Debe converterse no momento en que se materialicen as reformas necesarias para garantir a sostenibilidade e eficiencia da atención primaria. Co apoio dos e das profesionais, o compromiso das administracións e a participación de toda a sociedade, poderemos asegurar un futuro no que a atención primaria siga sendo o pilar fundamental do noso sistema sanitario, capaz de responder con eficiencia e calidade aos retos do presente e do futuro. E por que lin isto? Porque non sei que viñemos aquí a pedir, en definitiva, que se deixe esa inacción do Goberno central en prol da sanidade, neste caso, da atención primaria galega. E pecho xa dicindo, pois, que, en definitiva, as competencias autonómicas son limitadas ante un problema estatal no que só pode por solución o Ministerio de Sanidade. Dende a Xunta de Galicia fíxose un enorme esforzo para pôr en marcha medidas que permiten incentivar as prazas de médico de familia, mellorando as condicións laborais e ofertando a cobertura das vacantes mediante concurso de méritos en oposición. Polo tanto, é o momento de que o Goberno do PSOE de Pedro Sánchez tome cartas no asunto e poña en marcha medidas reais que vayan dirixidas a paliar o déficit de médicos de familia, seguindo as peticións de 13 comunidades autónomas, de numerosos partidos de distinta ideoloxía e dos propios informes do Ministerio de Sanidade. Moitas gracias. Don Carlos Gómez. Moitas gracias, señor presidente. Di vostede colaboración entre forzas políticas. Hai que coller exemplo do Partido Popular, igual que fan o señor Feijóo e o señor Tellado no Parlamento, que vai deixando os galegos e galegas á altura do betún co seu comportamento. Fala de que puxo as solucións en riba da mesa foi o señor Rajoy xusto antes de marchar. Esquécense de que o señor Rajoy levaba case 8 anos gobernando. E, ademais, vostede, que o dixo vostede, non o digo eu, que a Xunta de Galicia empezou a tomar medidas no ano 2022 ante este problema. O que deixa patente é que todos os anos anteriores que gobernaron, incluso, salvo os 4 anos que gobernou neste caso o bipartito, o que deixa patente vostede ca súa exposición, porque ademais é verdade, é que non fixeron absolutamente nada. Pero ademais voulle explicar tamén o porqué vamos a votar en contra desta moción, sendo conscientes, ademais, e deixando ben claro que estamos sensibilizados co sistema sanitario nacional. Vostedes a iniciativa que traen aquí, aparte de hipócrita, é cínica. Din que o goberno galego está a facer todo o posible para contratar profesionais, cousa que non é verdade, senón paguen o que teñen que pagar. Son conscientes, como calquera dos que estamos nesta mesa, da fuga do talento deste país a nivel sanitario. E din que o goberno non axuda. Voulle dar datos, como di vostede. En primeiro lugar, plazas convocadas no ano 18 polo goberno de Mariano Rajoy, 8.043 plazas. O Partido Socialista, ou o goberno, mellor dito, de Pedro Sánchez, na convocatoria 23-24 sacou 11.607 plazas e no 24-25 11.943. Un 44% máis
do que sacaba o señor Rajoy naquel momento. E a Xunta, que se lle esqueceu de dicir na súa exposición nestes momentos, este ano deixa de convocar, por exemplo, 100 plazas. Esa é a realidade. Ademais, lembrolle que o goberno de Pedro Sánchez levou a cabo o maior proceso de estabilización laboral da historia deste país no Servicio Nacional de Saúde. E falemos, como non, das plazas MIR. Na convocatoria 17-18, o señor Rajoy, 6.513, na 22-23, foron 8.550, un 35% máis no goberno de Pedro Sánchez. E a Xunta deixa de cubrir, dende o ano 2012, 1.541 plazas. Antes facía referencia o voceiro do BNG desas diferentes convocatorias donde o señor Feijóo, gobernando en Galicia, non cubría o 100% das tasas de reposición, e cubría ese 1 de cada 10 ou o mismo que o 10% en varias ocasións. E de vostedes veñen aquí a dicir que faltan médicos, que é verdade que faltan. Claro que o sabemos, e os galegos e galegas pagan esa falta de planificación e programación de cando vostedes gobernaban. Falan da xubilización aos 72 anos, que é unha proposta do Partido Popular, e que, ademais, nos non descartamos que sexa unha parte da solución, pero que vostedes non dixo, ou vostede concretamente, e ademais nesta exposición de motivos, o que non din é que o señor Mariano Rajoy, vamos a facer memoria, co decreto 20 do ano 2012 sobre estabilidade orzamentaria obligou a xubilación forzosa dos médicos aos 65 anos. E foi, ademais, o señor Montoro quen implantou a taxa de reposición, donde, ademais, se lle avisou que no sistema sanitario nacional non o fixera. A isto hai que chamarlle cinismo. Pero vamos a falar tamén das homologacións. Recoñecer, en primeiro lugar, o importante papel que tamén xogan estes médicos que veñen do estranxeiro no sistema de saúde deste país. Tamén a nivel cualitativo e cuantitativo, tanto para especializarse como para exercer, chegan de outros países e o noso sempre foi un gran receptor. Pero a pesares de que hai que seguir mellorando, nas homologacións voulle dar datos de títulos de medicina básica extracomunitario do Ministerio da Universidade, os que xustifica a súa hipocresía, insisto, e cinismo. Mire, nos anos 2008 foron creadas 7.709 plazas. 2009, 6.968 plazas. 2010, 6.800. 2011, 5.525. E agora empezamos a falar do goberno de Mariano Rajoy e facemos unha comparativa. 2012, 3.491. 2013, 2.432. 2014, 2.439. 2015, 1.383. 2016, 2.836. 2017, 3.146 e 2018, 4.008 plazas. E chega o señor Sánchez. 2019, 6.354. 2020, 4.036. 4.293 no 21, 4.969 no 22 e no 2023, 8.585. Que casualidade que, cando menos homologacións houbo, foi mentras gobernaba o señor M. Rajoy, o Mariano Rajoy, como lle queramos chamar, o mesmo que decir que o Partido Popular. E se nos poñemos a sumar os datos dos MIR ou de formación sanitaria especializada, nin que decirles. Tamén invito a que vexan a gráfica dos datos obxectivos dos recoñecementos de títulos de médico especialista extracomunitario, tanto da Unión Europea como do total en xeral. As homologacións aumentaron moito,
non si non solamente pola forte demanda, senón tamén por decisión política. Por decisión política. Fíxese a que no seu momento tomou Mariano Rajoy e fíxese neste caso a que tomou Pedro Sánchez. E digo isto último porque ademais Pedro Sánchez no seu momento comprometeuse a agilizar tamén a homologación dos títulos sanitarios estranxeiros e para que non haxa tampouco dúbidas o informou no seu momento cando fixo referencia á política migratoria de España. Entre outras moitas cuestións, avanzou unha serie de medidas concretas que teñen como obxectivo a chegada de migrantes, entre eles os miles de sanitarios estranxeiros que buscan vir ao noso país para poder exercer a profesión. E dixo tamén literal e textualmente: imos axilizar a homologación de títulos académicos para aquelas persoas que queran traballar tempo no noso país e que será o Ministerio de Ciencia, Innovación e Universidade o encargado de axilizar de bandita homologación. Estes son os motivos polo que se axiliza ditas homologacións e non pola axuda concretamente do PP ou do Partido Popular que vostedes dicen que hai que consensuar e falar. Dito todo isto, deberíamos tamén, que é certo, recoñecer todos e todos que a homologación non é un todo vale. Como decía antes na primeira intervención, o que temos é que cumprir esta homologación ten que cumprir ca súa función, porque senón iría en contra da calidade asistencial que teñen hoxe os nosos sanitarios, e igual que todos sabemos que hai persoas ás que non se lle pode recoñecer dito título a estas alturas. A súa formación non está acorde, moitas delas, a nosa, polo tanto, hai que ter cuidado. Sabemos que o proceso é tedioso, que é complexo, igual que casi todo, ou prácticamente todo, na administración. Esta moción do Partido Popular de Galicia carga toda a responsabilidade sobre o Goberno central, obviando o papel que xogou a Xunta de Galicia na falta de planificación e recortes sanitarios. A realidade, e podemos falar concretamente, pois do que acaba de dicir o Tribunal ou o Consello de Contas de Galicia, o exemplo do Álvaro Cunqueiro. Sobrecoste de 470 millóns de euros, que non o digo eu, o di o Consello de Contas, cando nun proxecto inicial, que se lle esqueceu tamén dicir a vostedes, iniciado polo bipartito, había 1.200 camas e quedaronse 800, que veñen sendo máis ou menos as que ten Povisa. Céntrese en la moción. No se nos vaya. No vaya para máis de unha ocasión que vostede non me vai a decir a min o que teño que comentar o respecto neste pleno. Estamos falando de datos. Eu non estou mentindo. A realidade é que se debe apostar por unha mellor planificación, incentivos efectivos e un reforzo real da sanidade pública en Galicia e nunca en favor da sanidade privada, como acabo de comentar, por exemplo, con Povisa. E despois de gobernar tantos anos na Xunta, como decía antes, na exposición de motivos, aparte de non dicir a verdad, veñe dicindo o de sempre, que a culpa é de todos menos miña. E nos creemos e apostamos por unha mellora da sanidade galega. E vostedes? Non creo porque ao final nesta exposición de motivos, como sempre, minten. Vostedes, e isto podemos trasladado a calquera administración, incluso o goberno deste país, primeiro mentras goberna xereran os problemas e despois lle dicen os demais que os solucionen. Hipocresía, cinismo, señoras e señores do Partido Popular, o Partido Socialista, que vai tender a man para mellorar sempre a sanidade pública, pero, como digo, sempre ou casi sempre, que teñan ben claro que vai haber cordóns sanitarios.
en defensa sempre dos profesionais da propia sanidade pública e sempre en detrimento da sanidade privada. O Partido Socialista vai votar en contra. Gracias. Muchas gracias, señor Iago Pereira. Ben, despois de toda esa batería de números, dos cales moitos deles, bueno, son interpretacións do Partido Popular ou da voceira do Partido Popular, quen sexa, porque, vamos a ver, insisto un pouco no que decía na miña primeira intervención, non? É dicir, están construindo un relato para esculparse de toda a culpa e botar ya a culpa a outros, porque primeiro, o sea, se chega á conclusión, entre todos, entendo, que a atención primaria, a sanidade en xeral, ten un problema, non funciona ben, vale. Despois, vostedes en 5 puntos dan a solución, porque acaba de decir unha batería de solucións que en da Xunta de Galiza se fixo, e chegamos ao punto de estar na UBI da sanidade pública, a pesar, supostamente, de todo o que vostede dixo. E a solución máxica son estes 5 puntos, non? Son estes 5 puntos que, algúns deles, foron preimplantados polo goberno do Partido Popular de Mariano Rajoy, porque nestes últimos 15 anos hai que recordar que 7 deles compartiron goberno da Xunta con goberno do Estado. Están exixindo cousas, porque aí sí que coincido con parte do relato da portavoz do Partido Popular, que do Estado sí que se podían haber feito máis cousas, e está, digamos, un pouco a cuestión paralizada. E se está paralizada significa que colla a herdanza que tiña, que a herdanza súa do seu partido, do Partido Popular. Entón, vostedes sabían perfectamente que se iba a chegar a este punto. Lembro, porque, bueno, xa empezamos a ter uns anos e levo aquí xa uns cuantos, que xustamente cando coincidía o goberno da Xunta co goberno de Mariano Rajoy, a única excusa que puña o Partido Popular continuadamente era que faltaban profesionais. O sea, a Xunta o facía todo, Mariano Rajoy o facía todo por a solución sanitaria, pero que faltaban profesionais. Ahora vostede di unha batería aí que parece que se contrataron 6 millóns de médicos. E xa digo, fai uns anos o problema era a falta de médicos, que non había, nosotros queremos pero non había, non, a cuestión son cuestións laborais, son cuestións máis profundas que a Xunta por desplanificación completa nunca abordou. Empezamos a estar de acordo nunha cousa nos últimos plenos e en temáticas xerais das competencias, o gallá o Partido Popular de Galiza, que só fala de competencias cando realmente lle interesa, que é cando non goberna no Estado. Porque, insisto, hubo 7 anos de goberno Xunta e Partido Popular e non hubo transferencias de competencias. E agora, en cuestións nas que queren desviar o foco e apuntar sempre hacia Pedro Sánchez como estrategia política, que me parece ben, cada un pode ter a estrategia que teña, en moitos matices, o sea, en moitos temas, e en un deles piden transferencias de competencia a Galiza. Bueno, o Gallá, cando volva o Partido Popular a gobernar o Estado español, se volve algún día, pois, bueno, o Gallá transfira esas competencias que ahora tanto piden e o dan como a solución. E despois, hai tamén outra cuestión que non quería deixar pasar, como para reforzar o que decíamos, que en estes 15 anos, o Partido Popular incrementou o beneficio da sanidade privada e non apostou todo o que tiña que apostar desde a nosa óptica polo servicio completamente público, coa cuestión da venta de Povisa, e a non recuperación, tanto no Parlamento Galego como solicitamos, incluso en este plenario, trouxemos do BNG unha moción para iso que foi rexeitada polo Partido Popular.
Bueno, era simplemente, non me meto xa no cunqueiro para non estenderme, pero bueno, quería o de Povisa porque quero dicir que entendo que é un exemplo moi claro dunha das exposicións que eu puña antes. Nós vamos a manter o voto en contra no sentido de que entendemos que o Partido Popular non fixo os deberes e está tendo un relato simplemente interesado e deberían verse o embrigo e facer moitas máis cousas cas competencias que ten a Xunta de Galiza. Gracias. Paramos un segundo, porque Carlos. Bueno, pues vamos a rematar este punto, non sei se nada, eu quería facer un par de apreciacións nada máis. Parto da base de que a sanidade española é unha das mellores sanidades do mundo e a galega das mellores dentro do territorio español. Eso digo de partida, non? Porque desde parte do bloque parece que dice que todo un desastre, toda a xente tal. Non, a verdade é que temos unha moi boa sanidade. A parte deso, evidentemente, para ter unha sanidade como cualquier outro servicio adecuado ten que ter melloras continuas. Eso é indudable, non podemos quedarnos parados. E de feito, se falaba do incremento presupuestario, pero que fai 4 ou 5 anos o presuposto da Xunta de Galicia era de 4.000 millóns. E agora estamos por enriba dos 5.000. Máis dun 25% en 4 ou 5 anos. Eso non se dá en ningún servicio de calquera outro signo. A sanidade si ten peso e así se fai. E aquí o que se trae son puntos moi concretos. Non se di que con isto solucionan todos os problemas, pero hai 4 puntos concretos que son de competencia única e exclusivamente nacionais, do Estado. O PSOE, eu pregunto, o PSOE e o Bloque están en contra da agilización da homologación de títulos profesionais sanitarios en outros países? Hubo un comentario un pouco xenófobo cando se dixo que non queríamos baixar o nivel da sanidade española. Aquí non se dice que se aprobe a calqueira, se dé cobertura ao seu título, sino que se examinen todos os que hai e se digan se son aptos ou non son aptos. Hai xente moi boa que ven de fora e seguramente hai outros que seguramente non podrán entrar. Pero eu creo que nadie pode estar en contra disto. Incorporar de maneira inmediata as novas plazas acreditadas a oferta formativa de especialistas. Decían antes que o MIR que quedan plazas sin adxudicar, porque hai xente que non quere ser médico de familia. Pero eso mudou na última convocatoria, precisamente, a petición das comunidades autónomas para que non queden plazas libres e se amplíen a xente que poda elixir. Porque o problema é que se pechaba en un número determinado, eses non querían, que as plazas non se cubrían. Ahora, a xente que está no examen e que aprobou o examen pode elixir. Este ano, eso disminuiu. Modificar o Estatuto Marco para levar a edade de xubilación. Todo aquel que quera facelo, porque non vai a poder facelo. De feito, a medida que se falaba antes de os menores a xubilación forzosa aos 65 anos foi de todas as comunidades autónomas e a primeira que o revertiu foi a Comunidade Autónoma de Galicia. Eu conozco ben porque estaba eu ali. E se revertiu eso porque se entendía que foi un erro. Pero foron todas as comunidades autónomas de España. E a primeira que a cambiou foi a galega.
Acelerar a implantación da especialidade de médico de urxencias. Hai algún problema contra eso? Eu creo que non. Eu creo que é un consenso xeneralizado de que isto salga canto antes, e a día de hoxe non saliu. E logo impulsar medidas que permitan as plazas de difícil cobertura, como en Galicia, de feito, se están facendo desde fai anos. Vou a por un exemplo solo. En estes anos, Galicia sacou un contrato que foi novedoso en todo o Estado, que era a adxudicación de contratos a médicos de familia por 62.000 euros, con 2 guardias como dentro dese paquete, e a maiores, as guardias que pudieran facer 4 anos sin unha oposición. Eu creo que, de logo, é un exemplo de estabilización. Se presentaron aquí e despois se presentaron en outros estados. Por lo tanto, o que se pide é algo moi concreto de mellora continua de o que é a sanidade. E en eso temos que traballar. Que outras cousas se poden mellorar de outras administracións, pois se pode entrar aquí e se discuten tamén como se discuten estos. Pero isto vai para 5 medidas moi concretas que son competencia do Estado español e que se pide por parte de todas as comunidades autónomas que insten ao goberno español a que poda tomarlas. E pode tomarlas perfectamente, porque, como digo, son parte das súas competencias. Procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Abstención? En contra? Abstención? De todas formas, alcalde, se me permite, neste caso, nos votamos en contra porque hai unha exposición de motivos que non se asusta a realidade. Pero o que votamos é a parte final. No, pero o que non se pode... A ver, vostede acaba de decir, eu entendo Carlos, precisamente... Carlos, está debatido, está votado, continuamos. Pero está opinando de catro cosas que non se asustan a realidade, o que vostedes traen aquí. Xa está falado. Pasamos ao seguinte punto, é a moción presentada por o BNG, concretamente, apoio á plataforma de sanidade pública. Ten a palabra don Iago Pereira. Ben, antes de ler a exposición de motivos, reiterar e aclarar o que acaba de decir o señor presidente, no sentido de que é unha moción de sanidade pública, non é unha moción do BNG, collémola nós porque se nos ofertou e nos parecía ben traela a pleno. Ben, exposición de motivos. A plataforma Sanidade Pública de Galicia, despois da gran manifestación celebrada cun enorme éxito en Vigo, organizada pola plataforma de Vigo e o resto de plataformas da área sanitaria, acordamos convocar unha nova manifestación en Compostela o día 6 de abril ás 12 dende a Alameda, dada a nula resposta da Xunta de Galicia da Consellería de Sanidade ás reivindicacións que expuxemos de incrementar os recursos, mellorar a organización e o funcionamento da atención primaria, reactivar e aproveitar plenamente os recursos dos hospitais públicos para afrontar o incremento das listas de agarda e frear a deterioración, desmantelamento e privatización de todo o sistema público galego por parte do PP galego. As organizacións que formamos parte desta alianza social e profesional consideramos fundamental o apoio dos concellos como administracións máis próximas aos problemas da cidadanía e pedimos o apoio ás reivindicacións que expoñemos de maneira consensuada. 1. Máis atención primaria, centros de saúde e PACs dotados de personal suficiente en todas as categorías, ben equipados, accesibles en 24-48 horas máximo, consultas presenciais, a solicitude do paciente, reorientar a atención primaria, a promoción, prevención, traballo comunitario e participación social. Por outro lado, máis atención hospitalaria, utilización plena dos recursos instalados en hospitais mañá e tarde, recuperar os recortes nos hospitais comarcais, acabar coa política de concertación coa privada, restitución ao sistema público dos centros privatizados, plans para reducir listas de agarda e a non ocultación das mesmas, acabar coa precariedade laboral e recuperar a existencia de dedicación exclusiva do persoal médico. Por último, máis sanidade pública, incrementar o orzamento sanitario público, plan de saúde galego, que adapte os recursos ás necesidades, recuperar os servicios privatizados e as áreas sanitarias pechadas, potenciar a saúde pública para combater as posibles epidemias para a saúde. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Bloque solicita a Corporación Municipal a aprobación dos seguintes acordos, insisto, propostos pola plataforma SOS Sanidade Pública. 1.
apoiar as reivindicacións da plataforma SOS Sanidade Pública e 2, instar ao Goberno municipal a difundir a través dos medios ao seu alcance a manifestación convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública do día 6 de abril en Compostela e a facer un chamamento ao conxunto da veciñanza para participar nela. Grazas. Doña Ruth Álvarez. Bueno, señor Pereira, eu non sei se foi a coincidencia, pero dende logo hasta me resulta un pouco sorprendente que non se apoyen unha moción na que se propoñen medidas que realmente son a prol de traballar na mellora da atención primaria e, sen embargo, se veña aquí. Bueno, incluso vostede criticou que non eran solucións máxicas, pero agora ven coa solución máxica de apoiar unha manifestación. Canto menos a min pareceme sorprendente, porque, ademais, está convocada por unha plataforma, como vostede ben dixo. Penso que todos estamos interesados en defender a sanidade e, dende logo, penso que o noso deber é facelo dende o traballo, con medidas que realmente sexan beneficiosas. A manifestación, neste caso, apoiar unha manifestación que ni tan siquiera é convocada por vostedes, é como un pouco como deixar limitarse a dar respaldo ao traballo de outros. Incluso parece que vostedes non estuveran a traballar, non o tome a mal. Muchas gracias, don Carlos Gómez. Moitas gracias. Vostede falou da moción anterior, señora Álvarez, pois tamén. Antes decíase que había 4 propostas que nós non compartíamos por non apoiala. Non é certo. Nos somos conscientes e apostamos, insisto, por unha mellora continua, como decía o alcalde. O Sistema Sanitario Nacional necesita unha readaptación continua ás demandas do conxunto da sociedade. E agora intenta darlle a volta, dicindo de BNG que se vota en contra. Como trae esta moción? Vostedes aprobaron a anterior, votaron a favor, entendo que esta votarán a favor, cousa que na informativa non o fixeron. Veremos a ver que fai neste caso o Partido Popular. O que sí aseguro é que o Partido Socialista vai a votalo. Creo que é unha gran sorte para o conxunto da sociedade que haxa masa social crítica e que teña a capacidade de manifestarse en contra do funcionamento de calquera das administracións e que libremente o poda facer. Polo tanto, o Partido Socialista, como decía antes, vai a votar a favor desta moción. Don Iago Pereira. Ben, simplemente aclarar que o non apoio á moción anterior foi basicamente pola razón que vostedes van a votar en contra a esta moción, no sentido de que escurren o bulto como pertencentes ao Partido Popular que son, no sentido de botarlle as culpas a outros e non asumir o que realmente se podría facer cas grandes ou amplias competencias que ten en sanidade a Xunta. E non se confunda, non son eu o que trae solucións máxicas, insisto, eu dixen, creo que esta vai ser a terceira ou cuarta vez, é unha moción de SOS Sanidade Pública, non é do BNG nin de Iago Pereira. Entón, eu non veño con solucións máxicas. Quen viu con solucións máxicas foron vostedes. Na pleno anterior, que traían 5 puntos que parecía que solucionaban o problema despois de todo ese gran traballo que fixo, según as súas palabras, a Xunta de Galicia nestes 15 anos. Entonces, me acóllome tamén ao que acaba de decir o portavoz do Partido Socialista na intervención anterior do señor alcalde. Supoño que, como están tamén a favor, apoiarán estas reivindicacións da plataforma SOS Sanidade Pública. Grazas. Sí, adelante, Ruth. Seguimos dicindo que despois do proceso anterior
que veñen a propoñer que a solución é apoiar unha manifestación, dende logo non vai con o noso criterio, non teño nada máis que decir. Don Carlos Gómez, nada. Iago Pereira, queres pechar? Procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Pasamos ao seguinte punto do orden do día, o punto número 11, expediente 509-2025, interposición de recurso especial en materia de contratación, concretamente sobre el tema de o contrato de mantenimiento de zonas verdes. Doña Ruth Álvarez, por favor. Ben, neste caso xa de todos coñecidos que houbo unha baixa temeraria cando estábamos a piques de adxudicarlle o contrato excluindo a esta empresa por un informe que avalaba esa decisión, excluíla porque ademais a baixa temeraria era de importancia. Pois esta empresa que ia ser excluída recurriu no TACAL. Xa temos a resolución do TACAL desestimando o recurso da empresa en cuestión, co cual pasamos, como xa todos coñecemos o que ocorreu, pois neste caso temos que facer primeiro o tema, perdón, que está en letra un pouco pequena vale. Como xa sabemos, todo isto son os antecedentes, entón, polo exposto, propoñemos o Concello, o Pleno, previo ditame da Comisión Informativa, en calidade de órgano de contratación, primeiro ratificar o informe remitido polo TACAL, propoñendo desestimar a reclamación interposta por a entidade FCC Medio Ambiente SAU, polo acordo adoptado pola Mesa de Contratación por entender que non se atopa debidamente xustificada o baixo nivel de costes e que definiron a normalidade da oferta presentada. Segundo, dar traslado do presente acordo ao TACAL os efectos oportunos. Don Carlos Gómez. Nada que comentar, o Partido Socialista vai abster. Don Iago Pereira. Ben, a Benegal decidimos votar en contra, non en sí polo que poida decir o documento ou as cuestións técnicas, sino porque vamos a manter a liña do voto en contra todo o que teña que ver ca cuestión de privatizar os servicios das zonas verdes e solo, para que conste, nos abstivemos cando foi a petición de permitir o acceso a un expediente, digo, en toda a cuestión de todo este proceso. Procedemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Voto en contra? Moi ben. Pasamos ao seguinte punto, o punto número 12, que é a adxudicación concreto da contratación de mantemento de zonas verdes, o expediente 3597-2024. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Pois agora o que toca é pasar xa o que sería facer efectivo a adxudicación a empresa que queda no lugar como mellor oferta unha vez descartada a FCC, non? Que fixo a oferta con baixa temeraria. Esta alcaldía eleva ao Pleno como órgano de contratación según previo dictamen, da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, excluir a empresa FCC Medio Ambiente S.A., xa que a xustificación presentada non resulta suficiente para desmontar a presunción de temeridade, na que incurre na súa oferta económica o non ter xustificado nin acreditado a baixa ofertada, tal e como se ratifica na sentenza número 25/2025 emitida polo Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Comunidade Autónoma de Galicia, TACAL, no recurso número 23/2025. Segundo, convalidar o acto polo cual
A mesa de contratación solicita o asesoramento de técnicos ou expertos independentes con coñecementos nas materias relacionadas co obxecto do contrato, neste caso a entidade PW Advisory and Capital Services SL, PWAX, con CIF, o que ven no documento, procedendo a autorizar esta asistencia polo pleno da corporación como órgano de contratación competente a tenor do previsto no artigo 52 da Lei 39/2015 e 326 da Lei 9/2017. Terceiro, adxudicar a entidade UT Constructora San José El Ejidillo Viveros Integrales con CIF, o que consta o contrato de servicio e mantemento de zonas verdes por ter a máxima puntuación segundo a oferta presentada por importe de 898.801 euros con 86 céntimos sen IVA co resto de melloras ofertadas. Cuarto, dispor do gasto por importe de 265.005 euros con 13 céntimos, IVE engadido, con cargo a aplicación número 171-22799 do presuposto do orzamento para o exercicio de 2025, segundo o documento contable número 181, autorizar o gasto para as seguintes anualidades segundo os seguintes importes. Para o 2026, 269.418 euros e 87 céntimos, para o 2027, 274.090 euros e 47 céntimos, para o 28, 279.035 euros con 79 céntimos e para o 2029 284.287 euros con 54 céntimos, que sería o da prórroga. Quinto, requerir a UT Constructora San José El Ejidillo Viveros Integrales a formalización do contrato administrativo unha vez transcurrido o prazo de 15 días hábiles seguintes a aquel no que se lle realice a notificación da adxudicación aos licitadores na forma prevista no artigo 151 da Lei de Contratos do Servicio Público. Do sector público, perdón. Sétimo, notificar o presente acordo aos interesados a efectos do seu coñecemento, facendo constar, creo que saltei un. Sexto, unha vez formalizado o contrato, se deberá redactar o correspondente acta de inicio de prestación dos servicios e, no seu defecto, se tomará como fecha de inicio o día seguinte a firma da formalización do contrato administrativo. Séptimo, notificar o presente acordo aos interesados a efectos do seu coñecemento, facendo constar que contra a mesma poderán interpor recurso especial en materia de contratación o que se refire ao artigo 44 da Lei de Contrato do Sector Público ante o Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Comunidade Autónoma de Galicia no plazo de 15 días hábiles que se contarán a partir do día seguinte a aquel en que se remita a notificación da resolución. Oitavo, publicar este acordo no perfil do contratante xunto coas actas da mesa da contratación. Muchas gracias, doña Carlos Gómez. Moitas gracias. Bueno, como xa dixemos no seu momento, fomos críticos con este documento, creemos que non se vai a poder cumplir este contrato ao 100%, e como fixémonos tamén naquel momento, votamos abstención porque somos conscientes da necesidade que poden ter o mantenimento de zonas verdes en todo o territorio bayonés, polo tanto, vamos a seguir mantendo a mesma postura. Ímonos a abster. Don Iago Pereira. Ben, pois o BNG vamos a votar en contra e bueno, simplemente quería recordar a preocupación que tiña o Partido Popular fai cando estaba na oposición, sobre todo co BNG e ca miña persona, no sentido de privatizar servicios, e estábamos de acordo, si non sei que, incluso me chegaron a facer preguntas personais de si estaría disposto en algún momento, e incluso personas que a día de hoxe forman parte deste goberno se reíron cando eu contestei. Bueno, a realidade é que nós non o fixemos,
E o Partido Popular, agora que ten o poder, sí que o fai. En xeral, estamos como a liña política en contra da privatización de servicios e sempre polo intento, polo menos, de remunicipalización. Polo tanto, vamos a votar en contra deste punto. Bueno, eu o que digo, Iago, é que tuveche 4 anos no goberno e non municipalizache este contrato, porque isto leva moitos anos, este é o último, pero realmente isto leva moitos anos. Igual que decías antes do bipartito, se falaba deso, pero Povisa no bipartito seguiu exactamente igual que antes e que despois. Por iso, a veces, creo que os criterios son os que son, cada un defende o seu, pero que non hai que decir que cando se está no poder que non se fai e depois na oposición decir outra cosa. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? En contra? Pasamos ao punto número 13, expediente 1058 do 25, de acción de contas e relación de decretos, do marzo do 25, rogos e preguntas. Empezamos por rogos, se lles parece. Como que era? Non ten... Sí. O primeiro é que, por favor, despois de haber sufrido plenos problemas co micro, agora teño unha mesa a punto de desfacerse, entonces, non sei, vou a empezar a tomalo como algo personal, pero, por favor, arranxen a mesa. Bueno, en fin, era un pouco tamén cunha liña de unha pouquiña broma, pero bueno. Vale, o rogo xa un pouco máis en serio é, por favor, que, bueno, como xa aconteceu outras veces, as convocatorias cando se fagan minutos de silencio, máis alá de que podamos estar de acordo ou non que se faga, como pasou este 11 de marzo, se faga con máis tempo de antelación e non con un WhatsApp a horas de facelo. E un segundo rogo é que, por favor, que lle boten un ollo a... Me chegan que hai certo problema de tránsito na parte do Xuncal a certas horas por a cuestión de coches que aparcan fora do Biguán, en este caso, entendo que vai a liña por aí porque debe estar saturado o parking, supoño. Entón, que hai certas problemáticas a certas horas ali con coches aparcados pola rúa. Entón, por favor, si poden, rogamos que fagan un pequeno informe, de ser así, que entendo que sí, que intenten darlle unha solución. Iago, por aclararte, a mí me chegou da FEN, o correo da FEN para falar deste minuto de silencio o lunes pola tarde, depois de comer. Eu mandei o WhatsApp que te mandei era as 7:15 da tarde, é dicir, foi na tarde que me chegou, non? Era para o día seguinte. A mí tamén me extrañou, me pareceu así moi encima da hora, pero non sei por que chegou así. Pasamos a preguntas. Carlos Gómez. Sí, co permiso, en primeiro lugar, bueno, a todos e a todas, pero tamén a concelleira, neste caso de Igualdade, polo acto do 8M, pedir disculpas porque, bueno, foinos imposible estar a ningún dos concelleiros no acto e, bueno, pedir neste caso pois as disculpas pertinentes. Por outro lado, tiñamos pendentes unhas preguntas do pleno pasado donde preguntamos, por un lado, como estaba o tema do saneamento de Benito Fariñas, se iba a realizar ou levar a cabo o proxecto Vincúlate, como estaba, ou se vai a levar a cabo tamén o proxecto da instalación da pérgola de taxis, unha demanda que, bueno, ademais, incluso o proxecto está aí, quedaba pendente, neste caso, a autorización de Portos de Galicia. Comenzando polo saneamento de Benito Fariñas, vostedes iniciaron un proxecto de saneamento, pero non propuñan solucións globais. Nos estamos a revisalo para darlle unha solución estudiando outras alternativas. Con respecto ao proxecto, a segunda pregunta do proxecto Vincúlate. Estamos estudando
dentro das competencias impropias a través da Consellería correspondente, se é posible facelo. Na terceira pregunta falaba da pérgola dos taxis. Estamos a revisar o proxecto que, tal e como figura actualmente, non cumpre coas expectativas que temos para a zona. Sí, sigue. Bueno, máis preguntas, iso de solucións globais, a verdad, se pode ser igual que 3 preguntas que fixemos respecto ao plan Concellos que está destinado a Pontenova, despois de 3 plenos ou de 3 preguntas, foron máis concisos e directos. Eu, cando foi unha pregunta, iso de solucións globais, non entendo o que me quere decir. Polo tanto, se poden ser máis explícitos, casi que mellor. E despois, co proxecto dos taxis tamén, decirle, bueno, estamos a revisalo, bueno, pois diga que non o queren levar a cabo porque non están de acordo con ese proxecto, é perfecto, xa está. Pero creo que debemos ser moito máis concisos a hora de contestar as preguntas. Por outro lado, queríamos facer as seguintes preguntas para este pleno, que non foron metidas por registro, se poden ser contestadas hoxe perfecto, senón para o próximo. Situación, nos gustaría saber cal é a situación das modificacións do Plan Xeral 1 e 2, en que momento están. Por outro lado, preguntar directamente ao alcalde se vai a permitir que se faga ese informe solicitado polo Partido Socialista respecto ao convenio de Sabarís, que diga que sí ou que non. Por outro lado, saber se o Concello presentouse a algunha convocatoria para solucionar os problemas de alumeado que ten o Concello, convocatoria de subvencións a nivel estatal ou europeo. Por outro lado, se vai a cubrir a plaza de técnico de son para os diferentes eventos que se faen ao longo do ano, e se vai a estar, neste caso concreto, dentro da RPT. E nos gustaría saber tamén en que momento está a privatización do lixo. Moitas gracias. Contestaremos no próximo pleno. Iago? Sí, eu teño unha pregunta sola. Por que estivo sen recoller o lixo en varias zonas de Sabarís? Polo menos estuvo 4 días, dende o sábado ata o martes. O revisamos e comentamos no próximo pleno. Moi ben, muchísimas gracias a todos. Gracias.